Este libro está totalmente contraindicado para quen pretenda seguir a falar impunemente de imposición del gallego ou de liberdade lingüística, cando o que buscan é negar a nosa liberdade como persoas galegofalantes e a nosa dignidade como galegos e como galegas. Antes de ler hai que tomar precaucións, como con calquera preparado. 55 mentiras sobre a lingua galega pode producir insomnio ou dor de cabeza nas persoas que queiran seguir manipulando a nosa sociedade, negando evidencias e falseando a realidade. 55 mentiras sobre a lingua galega pode producir sentimentos de saudade ou de morriña en persoas que noutrora demandaban maior intensidade na defensa do galego e hoxe teñen a boca e as mans lixadas ao convertérense en brazos executores da política lingüística de exterminio da nosa lingua. 55 mentiras sobre a lingua galega pode producir frustración ou sensación de fracaso en persoas que crían que as mentiras se convertían en verdades a forza de repetilas moitas veces. 55 mentiras sobre a lingua galega pode producir rexeitamento contra os actuais gobernantes e moitas persoas con 2 dedos de fronte que se sintan traizoadas por un proxecto no que traballaron e no que depositaron a súa confianza.